Agora imos falar de motor, imos falar cun dos heróis do Dakar 2013. Y nos traemos una medalla que es de todos los gallegos, que lo sepáis. Pues me quedo con mis compañeros de viaje, que son fantásticos, que fue lo mejor de todo el Dakar. Diego Vallejo, un fenómeno navegante, y Pablo Malvar, el mejor preparador posible. Los dos. Y luego, pues nada, una calidad humana en la prueba extraordinaria, donde lo que aprendí este año es que todo el mundo, los 52 países que están presentes en el Dakar, cada vez vienen más preparados, y el denominador común de todos los equipos y de todos los participantes es la capacidad de lucha y la capacidad de supervivencia, y esto es admirable, la verdad. La verdad es que un luxo para mí haber contado en este Dakar con Diego Vallejo. Pues sobre todo para José era un soño acabar o Dakar, o meu era o primeiro, entón, bueno, que el necesitaba acabalo, e a verdade que foi moi emocionante chegar á meta e poder abrazarnos e dar por ben feito o traballo, non, de todos estes días. O soño do Marinela Team chegou ao porto de Santiago de Chile. Foi un día moi emocionante e o primeiro equipo galego na categoría de turismos que remataba unha proba tan dura, tan exixente como é o Dakar. É moito máis que deporte. Don Xosé López Rivas, moi boas noites. Hola, boas noites. Unha semana depois xa está recuperado ou ainda siguen as secuelas do Dakar 2013? Os dous primeiros días, a verdade, que me doían todos os osos do corpo, o cuello, a espalda e todo e tal. Ali, curiosamente, coa adrenalina e tal, pois non me doía nada, pero ao chegar aquí pasei 2 días así que me doía un pouquiño os osos, pero estou perfectamente. Pero leva unha semana co sorriso nos beizos. A verdade é que foi unha gran alegría, non, o haber conseguido este logro, porque foi unha lucha cada etapa tremenda para poder acabar cada día, non? Queremos falar de todo iso, da experiencia, das sensacións, dos momentos duros, dos momentos menos duros, da chegada, do momento no que pasa por ese podium, no que recibe o aplauso da xente. E queremos facelo con Luis Pelido, que é piloto de rallies. ¿Qué tal? Buenas noites, Luis. Buenas noites, ¿qué tal? Que non está acostumado a este tipo de rallies. Efectivamente, pero bueno, é unha novedad, verdad, que moi satisfactoria, e encantado de estar aquí con vos. E seguro que seguiches moi de preto. Por suposto, claro que sí, desde logo que é un herói, estamos todos encantados, e para mí é un privilexio estar esta noite aquí. E aquí temos a Martiño de Lopo, que é o director da revista Coruxa Rally, probablemente unha das persoas que máis sabe de motor en toda Galicia, que ven co seu ordenador, porque vai estar interactuando con amigos que tamén queren saudar seguramente a Xosé López Rivas. Que tal, Martiño? Boas noites. Boas noites. En Coruxa Rally dedicaremoslle espacio a xesta de López Rivas. Por suposto, ademais temos prometido, a parte da noticia que sai na revista que saiu hoxe precisamente, temos prometido, verdad, Xosé, unha reportaxe en vídeo con calma para ver como foi todo a preparación do coche, o rally e todo isto, non? Bueno, cando chegue o coche de Leabre, non, do barco, que en un mes estáse por aquí, que o vamos a expoñer en Marinela City, e despois no circuito de San Senso tamén aí. Ese vehículo que levastes queda xa para como peza de museo, non? Ou vádelo a utilizar máis veces? Non, se vai a utilizar máis veces, sí. Eu espero que esteñamos no próximo Dakar con el... Mira esta imaxe, Xosé López Rivas, seguramente é o momento máis emocionante? Bueno, é un momento moi emocionante, non? Pero, bueno, eu penso que o momento cumbre é cando chegas realmente a concluir a última etapa, a etapa 14, ese abrazo no que nos fundimos Diego máis eu, bueno, esa dedicación no subconsciente a tanta xente que nos apoiou, non? Que o merecía, non? Facer o Dakar é deporte ou é unha cousa diferente? Hombre, facer o Dakar é un deporte por encima de todo, pero tamén unha gran aventura, non? O sea, para min sempre tuvo ese doble sentido, non? Unha parte importantísima da aventura e unha parte moi importante do deporte. Era a quinta vez que participabas e era a primeira vez que rematabas. Rematas porque aprendeches moitas cousas das 4 frustracións anteriores? Eu penso que hai varias cousas que fixeron posible que rematáramos o Dakar. Unha delas é a experiencia que vamos acumulando en outras probas. Outra tamén tuvo bastante que ver o vehículo, que era un Land Cruiser, un Toyota novo. E despois, por suposto, o navegador que levaba comigo, que era todo un luxo, que era Diego Vallejo, que fixe un traballo extraordinario, non? E o preparador do vehículo, Pablo Malvar, que fixe un traballo excepcional no coche tamén, non? O mecánico sí que cobra unha dimensión especial nunha proba como Dakar.
É un home que ten que vivir con tranquilacín permanentemente. Sí, nos cada día intentábamos levarlle o vehículo ao parque cerrado o menos maltratado posible, quer decir, ben cuidado e tal, pero bueno, nun Dakar, unha etapa de 800 km nun día ou incluso máis, con especiales de 500 km ou máis, pois é difícil que o coche non necesite un bo repaso, non? Pablo facía cada noite, cando chegábamos, estaba hasta o amanecer preparando, revisando cada parte do coche. Pero cada día pensando, a ver que me traen hoxe. E Luís? Sí, porque, bueno, ademais os mecánicos fan o seu rally particular, comentábamoslo agora, non? É dicir, os mecánicos teñen que facer todo o percorrido paralelamente e estar, pois, a final de etapa preparados O sea, que tamén é un sitio que non se perdan. Efectivamente, entonces fan o percorrido, fan o seu propio rally e máis todo o rally de noite, pois, revisando o coche para que o teñan disponible para o día seguinte. Entonces, eles tamén teñen boa parte do mérito, evidentemente, non? A mí gustaríamos saber, José, a diferencia, bueno, en Galicia son moi coñecidos os rallies de velocidade, onde piloto e copiloto van por un tramo entrenado, con notas, e quería saber a diferencia a grandes rasgos cunha proba máis de navegación como é o Dakar. Bueno, un Dakar, por suposto, son probas todas elas secretas, non se conocen os percorridos hasta o día antes que no briefing pois nos entregan o roadbook, que é o, digamos, onde están todas o camiño, pois aí, pois hasta entonces, bueno, neste caso non hai entrenamento posible, non? O sea, entonces aí o que consiste basicamente en ir facendo unha boa navegación, non perderse no percorrido. En ese sentido, a verdade é que con Diego non había ningún problema, porque é dos poucos copilotos que non perdeu ningún waypoint en todo o Dakar, non? Nos pasábamos sempre por todos os puntos de paso. Nos de velocidade hai un tramo, chegas ao tramo e tes unha zona de enlace na que tes que seguir as normas de tráfico. Pero aquí ides por un recorrido no que ides seguindo diferentes waypoints que tedes que pasar unha distancia mínima de 100 metros, non é así? Sí, bueno, a algúns waypoints se activa o GPS que vai enmascarado, que o proporciona a organización, se activa a 800 metros, outros a menos, a 300, incluso a menos, non? Depende da zona onde esteñamos, pero sí hai que pasar por ese waypoint para saber cal é a coordenada que hai que seguir para o seguinte punto de paso, non? Bueno, son tal a cantidad de preguntas que lle poderíamos facer a Xosé, que realmente vamos a ter que aproveitar o tempo e ser un poquinho máis áxiles, non? Unha das principales preguntas que che quero facer, sin dúbida, é que impulsa a Xosé López a ano tras ano estar loitando e facendo todos eses sacrificios facéndose pois con un equipo de persoas e de patrocinios para intentar estar aí en algo tan sacrificado que supón un esforzo tan grande, non? Bueno, o primeiro que me move a facer o Dakar é a admiración que eu sentía por los pilotos que participaban no Dakar en África. Xa o propio Thierry Sabin, fundador da proba, pois eu era un gran admirador, non, deste piloto que desgraciadamente se matou despois nunha tormenta de area nun helicóptero, e a verdade é que, bueno, admiraba esa maneira de enfrentarse, non, os pilotos á natureza e como superaban día a día pois esas dificultades, esas dunas e tal. Entonces, bueno, nunca creín que fora posible algún día pois pasar de ser espectador a protagonista, non? E bueno, foi un poquinho como fui entrando na proba no ano, me parece que foi no 2007, que foi o ano que participei en África, e despois, bueno, a partir de aí xa me enganchou completamente a proba de unha maneira increíble, o sea, me sinto moi reforzado cada vez que fago un Dakar para estar no seguinte, non? Nos rallies pasa un pouco eso, empezas unha vez, empezas outra e ao final enganchaste, non? Pásase medo? Hai momentos, por exemplo, neste último Dakar que para ti é un éxito rematalo, pero hubo momentos nos que vaya lío no que me metín, hai unha persoa que morre, compañeiro de tarefas, por así decilo, hai momentos no que dices, dou a volta e marcho? No, o sea, para ou aí é onde se demostra o coco?
A ver, nos vamos, eu considero unha persona que está moi preparada para facer o Dakar no sentido de resistencia física e sobre todo mental. O sea, cando vas a un Dakar xa sabes ao que vas, o sea, vas a sufrir, a superarte, a luchar, non? Cada día para superar calquer tipo de obstáculo. Sí que é verdade que en algún momento sentín grandes momentos de desesperación, máis que de medo, non? E sobre todo, pois, cando estás deshidratado, que en algún Dakar me pasou, estás absolutamente desorientado, con moitas ganas de volver, e, bueno, estás un poquinho noqueado, non? Pero, bueno, no momento que te hidratas, non? Que te dan uns sobres con suero e tal, pois revives de alguma maneira a media hora de empezar a hidratarte. Pero medo no, pero sí vértigo, non? Vértigo bastantes veces, o sea, hai dunas gigantes que me tocou baixar de máis de 1 kilómetro de unha pendiente tremenda que realmente impón moito, non? Pero, bueno, tamén algunha vez a ver, non chegas a... Bueno, vin accidentes tamén bastante importantes que sobrecollen bastante, non? Pero, bueno, eu non creo que a palabra sexa o medo, non? O que sinto, sino máis ben un pouco de respeto hacia esa prova, non? E presión porque eres digamos que o buque insignia dun proxecto, neste caso con Diego e con Pablo. Non, o sea, para min a etapa máis dura sempre dicen sempre a que precede a salida, porque hai que facer un traballo de campo tremendo, non? Desde o traballo dos despachos, de tratar de conseguir o apoio económico necesario, transmitir todo isto a xente que pode apoiar este proxecto, pois non sempre doado, non? Pero o que sí que despois cando estás na salida, pois a verdade é que eu me sinto moi ben cada día, a verdade é que fomos moi a gusto, me sentí moi a gusto con Diego este ano, porque é unha persona moi agradable, unha conversación moi amena. As conversacións do copiloto de toda a vida. Sí, pero ademais é unha persona moi simpática, moi amena, a verdade é que o pasábamos ben, disfrutábamos dos paisaxes. Pero dime unha cosa, disfrutábades? Sí. A iso iba. É dicir, por estar tempo iba de relaxados, non vades a competir, non vades a polo podium, vades a rematar. Evidentemente ten que ser diferente, pero eu vexo ás veces as imaxes polas zonas polas que vai o Dakar e, bueno, me dá certo medo pensar que podedes manter unha conversa. Mira, a verdade é que hombre, sobre todo nos enlaces é onde máis se conversa, onde máis se bromea e tal, non? Pero no propio tramo especial, na etapa especial, que a veces son máis de 300 kilómetros, a veces hasta casi 600 kilómetros de tramo especial, é como ir de aquí a Madrid pilotando, non? Houve, por exemplo, hai etapas que vas a un ritmo moi alto e tampouco podes despistarte nada, o sea, tens que estar moi concentrado en todo, porque unha sola pedra te pode deixar fora do Dakar, non? De feito, na etapa 9 que nos fixemos unha etapa magnífica, non? Prácticamente, salvo nas dunas, na area que nos baixamos un par de veces, non recordo haberme baixado do vehículo en esos 595 km de especial. Salíamos ese día de 147 e pasamos en algún waypoint de 60 e pico. Claro, en esa situación de máxima concentración, salvo en determinados momentos que vas alucinando co paisaxe de dunas ou con certas paisaxes, pois vas moi concentrado, non? Pero porque tamén vas pasando e ves coches volcados, vimos a un coche de un vehículo dun holandés que ardera, por suerte os pilotos estaban ben, pero bueno, vas pasando moitas situacións complicadas, non? Pero nos enlaces sí que vamos bromeando, vamos falando, incluso na especial a veces tamén. E cantas horas botades no coche? Un día de 24 horas poden ser o mellor máis de 15 horas, non? 17 horas era a media diaria de conducir desde a mañana hasta a noite. Para dormir xa pouquiño queda. Bueno, na tienda de campaña que cada un leva a súa quechua e tal, e bueno, salvo os equipos oficiales que algúns teñen hotel reservado ou algún leva caravanas e tal, e a maioría dos equipos e dos pilotos e tal, pois levamos a nosa tienda de campaña e bueno, según chegas a verdade que deixas o vehículo ao preparador, por así decirlo, ao mecánico, en este caso a Pablo, e despois a desconectas un pouco, non? Moitas veces te vas a duchar, que é o primeiro que faz cando chegas ao parque cerrado, pero a veces chegas tan agotado que tanto Diego como eu decidíamos ducharnos ao amanecer, que normalmente nos despertamos ás 7 da mañán, o sea, que a veces non te esforza nin para chegar hasta onde están as duchas nas carpas que improvisan, non?
Volvendo un poquinho ao tema da aventura do Dakar, a ti tocouche pasar o mal trago de pasar co teu vehículo de competición ao lado dun compañero falecido que curiosamente tiña certa relación contigo. Era pai de familia, tiña 2 criaturas, igual que a ti, non? Que se che pasa pola cabeza nese momento? Pensas en abandonar ou en seguir a aventura? Bueno, son os momentos máis duros do Dakar. O ano pasado con Boer pasoume eso, non? Entreime na noticia no coche con Boer. Por este ano pasei ao lado do motorista fallecido no paso de Jama, que, bueno, desgraciadamente se quedou dormido e se estrellou contra un coche da policía. Bueno, son momentos de moita conmoción porque realmente se pasan moitas cousas pola cabeza, pero sí que é verdade que cando estás nunha proba deste tipo vas preparado para asumir e aceptar e superar calquer momento duro. A pesar de ser os peores momentos que se viven nun Dakar, pois sabes que o Dakar é unha caravana que desplaza 2.500 personas, sabes que o precio que hai que pagar por vivir pois precisamente a morte, o sea, non somos personas a veces os que máis amamos a vidas somos os que menos tememos a morte, ou por menos non é algo que nos preocupe en exceso, no sentido de que non pensas neso, non? Simplemente sintes unha gran conmoción cando sucede ao teu alrededor. Volvendo ao tema de África, no 2007 tiveches apenas ocasión de facer 5 etapas. Desde os aficionados hai unha certa dúbida se é máis duro o Dakar africano que o original ou o Dakar americano. Bueno, isto é unha pregunta fácil de contestar porque é unánime, o sea, todos os pilotos do Dakar coincidiron desde o primeiro momento que se fixo a primeira proba en Sudamérica que o Dakar en Sudamérica era moito máis duro que o Dakar en África. Porque habitualmente a xente pensa todo o contrario. No, o único que se superou é a parte da amenaza terrorista, que en este caso os salafistas, un grupo de Al-Qaeda, pois amenazara coa caravana do Dakar e, bueno, directamente Sarkozy colleu o teléfono e chamou ao director da ASO, que é a organizadora a proba, non recomendando, eu penso que prohibindo que saliran a caravana ao Dakar porque Mauritania nos esperaba posiblemente un atentado terrorista de dimensións que non se sabría o que podría pasar, pero realmente podría ser moi grave. Salvado ese escollo os grupos terroristas que amenazaban e que morrera xente incluso por bombas antipersona, minas, incluso por algún tiroteo, algún motorista morrera pois alcanzado por impacto de bala. Bueno, sacado esta parte en Sudamérica adurece moito máis grande precisamente porque o Atacama é un desierto que está cheo de trampas, que ten unhas dunas gigantes difíciles a veces de superar, a veces son dunas que están a altitudes que superan os 4.000 metros como vivimos incluso este ano algunhas delas, algúns pasamos este ano por altitudes que superaron os 5.000 metros en algún momento. Bueno, pues todo esto, o Dakar é complicadísimo en Sudamérica, non? En eso coinciden todos os pilotos. Que sería o máis difícil? Para un principiante, digamos, levar un ritmo, a navegación, é dicir, non perderse, enterrarse na area, que sería o máis difícil, ou non perder a concentración? Eu penso que para un principiante o primeiro que ten que ter é unha gran vocación, moitas ganas e moita ilusión en facer un Dakar, unha gran capacidade de sacrificio e de superación, pero sobre todo que mentalmente esteña moi concienciado e preparado para o que se vai a topar, porque eu conocín a pilotos que creían que un Dakar era outra historia e abandonaron tendo o vehículo perfectamente preparado para seguir, algo que eu non me podía explicar, pero que sí me podo explicar solamente si entendo que hai xente que pode vir moi preparada físicamente, pode vir con unha gran estrutura, pode vir con un bo vehículo e tal, pero si mentalmente non ven o suficientemente preparado, esa persona non aguanta. E como é o antes do Dakar? A preparación? O antes do Dakar suele ser bastante duro. Agora mesmo, a 28 de xaneiro, está pensando xa no Dakar 2014? Bueno, cando chegas estás de alguna maneira xa planificando o siguiente Dakar, pero bueno, de unha maneira moi suave, non? De momento simplemente
ganándote a confianza día a día dos teus apoios, que son os sponsors, os patrocinadores, non? Que neste caso, pois mira, desde Toyota con Ibericar, que me apoyaron moito co vehículo, Marinera City, concretamente José Souto, que foi unha persoa que desde o primeiro momento apoiou o noso proxecto deportivo, xente como Usabil, Toño Varela, Lence, Lácteos Lence, Alcón Viaxes, toda esta xente, de alguna maneira tes que ganarte a confianza deles, de alguna maneira, gracias a eles acabamos todo o presuposto para poder estar presentes, e de algún deles xa teño a confirmación de que vai haber apoio para o ano que ven, polo tanto é unha gran alegría, que é unha boa noticia. E en termos físicos, como se prepara Xosé López Rivas? Bueno, realmente non é tan importante para un piloto de coches ou de camión como de motos a preparación física. A preparación física pasa a un segundo plano, ainda que é importante ter unha salud importante, quer decir, máis que ser un tío atlético que corre moito, que fai moito deporte e tal, sobre todo é a salud. En eso sí que estamos moi... Teño unha herencia que podo dar fe que é a mellor herencia que puiden obter, non, de meus pais, que é unha salud de ferro, unha capacidade de lucha tremenda, unha educación para isto, non, para superarse, para tal. Pero facemos evidentemente un pouco de bicicleta, corremos 10 kilómetros sin sufrir demasiado, non diarios, pero antes de ir ao Dakar tes que ser capaz de como mínimo correr 10 kilómetros e non salir en camilla do tramo, non? O sea, que aguantes ben. E despois fago bicicleta, bastante remo, me gusta moito remar, e a veces incluso cruzo hasta Isla de Ons remando nunha canoa, que son bastantes kilómetros, son 4 ou 5 horas remando, e da volta, e aí a verdade é que en eses trayectos de cruzar a ría remando hasta a Isla de Ons e tal, incluso a veces sin avisar demasiado a naide e tal, porque tamén o factor psicológico é importante. Cando estás no medio da ría, no medio da nada e tal, é como se estás no medio das dunas tamén, que non hai nada, e te tens que sentir moi autónomo nun Dakar. O sea, eu penso que hai dúas claves no Dakar. Unha delas é aparcar os medos, quer decir, deixar os medos a un lado, e outra moi importante é sentirte autónomo e independente, quer decir, non precisar da axuda de naide, simplemente confiar en que a máquina te vai a levar hasta o final, porque a tratas ben para que te leve hasta o final, confiar no teu navegante, no teu copiloto, que neste caso Diego Vallejo era, digamos, o meu máximo apoio, non? Porque nunha situación desas teste que apoiar no teu compañeiro de viaxe, non? A verdade é que se adaptou de unha maneira increíble esta proba, porque non fixo falta ni siquiera, penso que 3 etapas, o sea, desde que arrancou a proba ele xa viña moi concienciado, moi preparado, e a verdade é que aguantou moi ben todo a presión. O Dakar, Xosé, tamén é unha cuestión de ricos e pobres, non? Ou de ricos e de xente con menos recursos, non? A ver, o Dakar é para todos aqueles que teñen a posibilidade de conseguir apoios para estar no Dakar, non? No Dakar hai xente de todas as condicións familiares e de todas as condicións económicas, pero evidentemente o que non pode aportar o diñeiro porque non o ten que buscalo de alguna maneira, que é o meu caso, non? Pero no Dakar hai varios Dakares, quer decir, hai o Dakar dos pilotos oficiales, en que está a anos luz do Dakar que podemos facer nós. Xente que vai a competir. Efectivamente, a ver, un mini do Dakar costa 1 millón de euros. O noso vehículo costa, 45.000 euros, non? Que co apoio, en este caso de Toyota, tuvemos un apoio importantísimo na compra do vehículo. Por lo tanto, a nos saliu bastante máis barato, non? E despois os apoios, lógicamente, eles, hai pilotos que cobran, Sainz, recordo que nun Dakar cobrara unha cantidad moi importante de diñeiro, porque lógicamente é a súa profesión, sin embargo, outros pilotos, simplemente con non perder cartos, xa estás... É bo para o Dakar que vaya xente como Carlos Sainz? Bueno, o Dakar é unha carreira de moitos amateurs ou pilotos non profesionales
donde hai uns poucos pilotos profesionales que lle dan tamén a guinda, non, a este gran circo que é o Dakar, non? A verdade é que incluso se anuncia que para o ano que ven estará Loeb. Pois fíjate tú a noticia, o sea, o estar un piloto reconocidísimo, un palmarés increíble con varios mundiales ganados e tal, pois isto lle dá ao Dakar pois moita promoción, moita publicidade. De feito, hai máis de 170 periodistas acreditados de todo o mundo, hai máis de 52 países presentes nesta proba que penso que só superado ao mellor polas Olimpiadas e por poucos acontecimientos deportivos máis. O sea, o Dakar é unha proba que incluso hai cadenas en Argentina, Chile e Perú que están 24 horas continuamente radiando, falando dos seus pilotos presentes na proba, etc. ¿no? Porque realmente eu penso que todo o mundo se identifica de unha maneira ou de outra con isto, non? Porque, a ver, eu sempre dixen, o auténtico Dakar é o que vivimos todos cada día, non? Cos nosos proxectos personales, non? A similitude con isto pois é grande, o sea, de feito eu escribí un libro cando fixen o primeiro Argentina-Chile e relato nese libro precisamente esa similitud que hai, non? De un Dakar onde están concentradas todas as vivencias e as emocións, non? Da vida e da loita e tal cos proxectos personales de que cada un ten na súa vida, non? De unha maneira ou de outra. Lín por aí que resucitabas cada día. Pois é verdade, porque nós chegábamos moi a veces, non sempre, pero a veces chegábamos moi agotados e o día seguinte estábamos novos para o que nos puxeran, non? O sea, para superar calquer tipo de obstáculo de proba. Porque como máis tarde chega é o que menos descansa. Efectivamente, claro, nos levantábamos a 7 da mañá todos os días normalmente e chegábamos a veces máis tarde, ás 4 da madrugada, bastantes veces. Falábamos antes da preparación do piloto de cara a afrontar o Dakar. Cal é a preparación do Land Cruiser en canto a motor, suspensión? Quería saber tamén aquí un compañeiro a potencia a velocidade máxima. Mira, o vehículo que levaba este ano era un vehículo de categoría T2, que significa que é un vehículo de serie, pero moi ben preparado para aguantar a dureza do terreno. Entonces, o máis importante do vehículo de serie, bueno, non che deixan, lógicamente, te precintan o cambio, tes que poñer unha brida no motor, que vai precintada, non podes cambiar motor, non podes cambiar os diferenciales dianteiro e traseiro, todo isto vai precintado, pero despois o resto, sobre todo, a parte máis importante do vehículo da preparación é a seguridade, que son as barras antivuelco, sistema antiincendios para extinción automática, o depósito de 300 litros que tes que levar para soportar autonomías de 1000 kilómetros diarios, e despois o máis importante de todo é a suspensión. A suspensión é a que te permite volar, a que te permite tragarte, entre comillas, unha zanja e salir ben parado dela, non? Comerte algunha pedra que non pase nada, o sea, a suspensión é fundamental. Despois os reforzos das plaquetas e todo isto vai todo reforzado, con pletinas e tal. Un coche de serie, para que teñades unha idea, o máis probable é que despois de unha sola etapa do Dakar o chegar prácticamente estuvera para arrastre total. Eso se acaba unha proba determinados días concretos que son demoledores, non? Ten que estar preparado e moi ben reforzado, senón non aguantaría. En canto a material de recambio, víveres que levades dentro do coche? Si nos cada día nos dá a organización, ao chegar ao parque cerrado tes unhas carpas montadas donde no bivac tes como unha especie de self-service, digamos, non? Colles unha bandexa e vas collendo comida e tal, non? E despois cada día, despois de desayunar, tes unhas bolsas que levas, iso, neste caso levábamos 2 bolsas, unha para mí e outra para Diego, non? Na mesma carreira, sin parar a comer, lógicamente, de vez en cando lle pedía a Diego unha mazá, ou lle pedía unha chocolatina, ou lle pedía algo do que viña na bolsa e iba comendo no coche, non? Pero é como se suele facer, non se para, lógicamente, para comer ni nada disso. Sorprenden dúas cousas, en especial en este ano. Primeiro, a cantidad de vehículos que remataron a proba, casi 300, de 449, e outra cousa que sorprende moito tamén é que ao final casi sempre gañan os mesmos. É dicir, Peter Hansel en coches, despois en motos, e, bueno, o noso querido Carlos Sainz, que unha vez máis volveu se averiar o coche, non? Entón, eso a que é debido? Tanto aproveito para hacer dúas preguntas. Hai unha razón. Lógicamente, o
primeiro sorprendido, o sea, bueno, acabaron, penso que eran moitos máis vehículos, acabaron ao final de vehículos, acabaron solo a mitade dos vehículos que había presentes, eran 160 e pico, e acabaron, me parece que 90 ou 91 equipos. A razón, hai tres razóns. Primeiro, os pilotos cada vez están máis preparados e conocen mellor o terreno no que se moven, isto é moi importante. O segundo, os vehículos que había este ano, as preparacións que vin eu este ano non as vin nunca ningún Dakar. E a terceira razón son as estruturas que levan os equipos, cada vez están máis preparadas, cada vez hai máis pilotos que levan o seu T4 en carreira, que é o camión que vai en carreira, que a veces les asuda, non? Nos non levamos ese vehículo porque é un coste moi elevado, pero estes motivos son, e sobre todo tamén creo que este ano, porque había moitos inscritos peruanos, chilenos e argentinos, e a verdade é que hai que decir que é increíble a preparación desta xente, destos pilotos, destos, digamos, corredores, de esta superación que teñen é absoluta, porque eu vin pilotos que volcaron o seu vehículo 3 veces e seguían en carreira o día seguinte, outros volcaron 2 veces, pero seguían en carreira. A ver, isto a maioría das veces outros anos, eu cando fixen o Dakar que casi rematamos, que caímos na etapa 10, eu na etapa 3 caeron 39 equipos. Eu xa era o único equipo privado español, que eran os 12 restantes. Na etapa 3, nunha sola etapa, caeron 39. E na 7, que se supón que aí só chegan os millores, caeron 28 equipos. Xa só quedaban os 60 coches en carreira. Quédanos 2 minutos, sí. Martiño, Luís, últimas curiosidades. Unha pregunta simplemente. Houve un día que tivestes verdadeiros problemas coa inxección do coche e que finalmente vestes amañado gracias a un cortalambres. Foi así? Bueno, do cortalambres é por recomendación dun amigo noso, non, de Diego e meu, que é un asturiano que nos axudou un montón, Nacho, que nos recomendou levar cousas como eso, non? Un cortalambres, unha serra e tal. E a verdade é que utilizamos absolutamente todo o que el nos dixo, non? O sea, o cortalambres nos fixo falta porque para salir o día que estábamos nun Cesfés casi chegando, era infernal aquelo, de noite, de madrugada, tal. Pois se atascaron un coche da organización, estivemos botandolles unha man, e ao final non sei como me poño a mirar, cortando unhas acacias, podíamos acceder a un camiño que era paralelo a ese Cesfés e podíamos salvar eses últimos kilómetros que quedaban para salir, e gracias a ese cortalambres pudemos cortar os alambres, e gracias á serra pudemos serrar as acacias e pudemos escapar desa trampa que casi nos arruina o Dakar, porque non funcionaba o embrague, tiñamos polvillo de caolín metido na campana, tivemos que ir soplando. Bueno, ao final conseguimos salir e despois recorrer esos 250 kilómetros que ainda faltaban para chegar ao Parque Zara. Luís, moi rápido, unha vez pasada a meta, estabas pensando non volvo ou xa pensando na seguinte edición? Que un dakariano diga que non volve ao Dakar é que non ten absoluta vocación para participar neste tipo de probas. Cando acabas un Dakar te sintes tremendamente feliz de facelo. Creo que yo debíamos a moita xente acabar este Dakar porque foi unha gran perseverancia para conseguilo. Bueno, yo debía a meus fillos Adrián e Paloma, a miña muller Noelia, ao meu copiloto Diego Vallejo, que fixe un traballo extraordinario, a Pablo Malvar como preparador, a todos os galegos en definitiva, aos periodistas que nos seguían día a día, aos patrocinadores, etc. Pois que non sexa a última vez que se cumpran os teus soños. Xosé López Rivas, moitas gracias por acompañarnos no Foro Aberto. Moitas gracias a vosotros e aquí me tedes para cando queirades. Gracias Luís, gracias Martiño, un placer que nos acompañarades tamén neste Foro Aberto do Deporte que remata deste xeito cun dos heróis do Dakar 2013. Mañá ás 11:15 da noite, Carlos Luís Rodríguez co Foro Aberto de carácter xeral. Un resultado de fútbol xa definitivo, Sevilla 3 e Granada 0 e un bo resultado para celestes e deportivistas. Gracias por acompañar e moi boas noites.